Cando o machismo deixa de ser unha broma pesada, un chiste sen xeito ou sinxelamente algo alleo. Cando toma entidade e se concreta onde máis nos doe. Cando por fin somos capaces de ver o problema. E cando descubrimos o poder que temos sobre el. E cando abrimos os ollos ante a súa dimensión real na sociedade. E cando descubrimos que onde realmente vive ou morre o machismo é na nosa man. Abre o teu círculo.